non ides escoitar polo micro, porque é solo para gravar, pero eu creo que se escoita ben, non somos moitos, verdade? Vale, eu, cando me chamou Eva, foi como, hola, mira, son Eva, chámote a xentalla, e eu dixen, sí, xa, antes de... Porque a verdade é que sí que teño así moita relación co local e moi bons recordos, entón, pois nada, eu considero que se xogo na casa, así que... Nada, a ver se vos interesa. Pensamos un pouco nesa temática, porque agora sí que é verdade que se fala moito de saúde mental, pero unha cousa que nos preocupa particularmente ás profesionais é o tema de como estamos vendo un aumento de casos de problemas de saúde mental, concretamente na adolescencia e primeira idade adulta. Entón, como son etapas moi centrais da vida e, ademais, a min personalmente pareceme que se fala pouco e que se atende pouco, digamos, a estas idades, pois parecíanos un tema interesante. Ademais, moita xente coa que falo e coa que contacto e tal, pois está relacionada de alguna maneira coa docencia ou co ensino, entón creo que tamén é unha boa... Bueno, é un tema que nos pode interesar, non? Vale, eu sempre empezo con esta cita que di a xuventude de hoxe é maleducada, desprecia a autoridade, non respecta os seus maiores e enreda mentres debería traballar. A xente nova xa non se ergue cando os maiores entran. Levan a contraria aos seus pais, créense máis importantes e máis listos que a ninguén e non respectan os seus mestres. Quería empezar con esta cita porque me dá a sensación de que un pouco o discurso social que hai sobre os adolescentes é un pouco este, non? É un pouco a idea que hai e a sensación que hai é que cando eu era adolescente, non? Isto non pasaba, non? Son os adolescentes de agora os que fan este tipo de cousas. Vale, esta cita é de Sócrates, que é do século V a.C. Sempre a poño un pouco para exemplificar que dá a impresión de que cada xeración pensa o mesmo sobre os adolescentes da xeración que veñen despois, non? Cabe destacar tamén que sabedes que Sócrates sufriu un proceso e posterior condena por abuso de menores, non? Entón, bueno, por poñer un pouco en contexto. Creo que unha das cousas que están pasando e que sí que é un pouco un signo do momento actual, non? É que igual sí que é un pouco máis propio da nosa época, é que os adolescentes de 2022 eu creo que se atopan no que eu chamo unha encrucillada imposible de resolver, non? Porque, por unha banda, e isto sí que non sempre foi así, vivemos nunha sociedade que ensalza e idealiza a xuventude, non? Noutras épocas históricas, o ideal non sempre foi a persoa máis nova, non? Ás veces o ideal era a persoa de mediana idade, non? Sobre todo o home de mediana idade. Pero agora mesmo hai unha certa sensación de romantización, idealización, non? Da figura do adolescente, especialmente da adolescente femenina, non? Temos un pouco esta sensación da intolerancia a envellecer, non? De que envellecer é algo visto como intrínsecamente negativo. Tamén un canon de beleza que se identifica co corpo adolescente, non? E, ademais, identificamos a xuventude como saúde, enerxía, non? Potencialidade. Entón, o que acontece é que, ao lado destas ideas máis positivas, non? E un pouco idealizadas e tamén un pouco irreais, non? Porque é evidente que non todos podemos, bueno, non todos, ninguén pode manter de forma constante esta etapa, non, da vida da xuventude, e eu creo que tampouco sería desexable. Xunto con estas ideas conviven unha certa criminalización e unha certa sensación de que tratamos a adolescencia como unha doenza, non? Incluso a propia palabra adolescencia parece un pouco como que falamos dunha enfermidade, non? Sobre todo durante a pandemia, xa de antes, non? Pero sobre todo durante a pandemia, existiu unha certa presencia nos medios de contidos negativos relacionados coa adolescencia, non? De actividades pouco responsables dos adolescentes e da xente nova, ou incluso unha certa actividade, poderíamos decir, paracriminal, non? É dicir, moitas veces se les acusaba de facer cousas que, se non eran completamente ilegais, si lindaban na ilegalidade, non? Durante a pandemia. Por exemplo, cando se abriu un pouco a man e empezaron a caer as restriccións, non sei se lembrades que aquí a policía cargou contra a xente que saía do ruta. É dicir, esa xente, en principio, non estaba facendo nada ilegal nese momento. En cambio, foi reprimida policialmente, non? É dicir, non estaban facendo nada que nese momento non se pudera facer.
Obviamente non cargaron con outro tipo de grupos, nin de agrupacións de xente de outras ideoloxías ou de outra franxa de idade que fixeron cosas semellantes nun momento no que sí estaba prohibida a reunión. Non? Por outra banda, tamén nos medios de comunicación moitas veces hai unha asociación entre violencia, adolescencia e comportamentos disociais. Non? Cando falamos, por exemplo, de bandas ou falamos de pandillas, non? Sempre temos a idea de xente moi nova cometendo actos delictivos ou cometendo actos violentos. Tamén un pouco isto que se está falando últimamente dos menas, non? Aí hai dous factores. Un factor é, evidentemente, a racialización e a xenofobia, pero por outra banda hai outro factor que é a franxa de idade. Non? Fálase de persoas migrantes, persoas en situación de exclusión, pero ademais desa franxa de idade concreta, como de maior perigosidade. E aparte, hai unha certa tendencia a considerar que calquera conducta que realiza a xente nova, polo feito de ser realizada pola xente nova, é perigosa de por sí. Penso agora, por exemplo, nos videoxogos. Non? Que é o que fai que os videoxogos sexan algo perigoso ou algo negativo? Non? Pois simplemente que o asociamos a persoas novas. Non hai ningún outro motivo ni ninguna outra relación. Non? Ou, por exemplo, o uso do móvil. Non? Sempre decimos, a xente nova fai un uso irresponsable dos teléfonos móviles. Sí, a xente nova e a de 30 e a de 50, probablemente. Non? Pero son a xente nova os que son sinalados e criminalizados por determinadas conductas que se asocian a esa franxa de idade. Non? Eu, que son do 81, vivín na miña adolescencia, nos 90, por exemplo, a criminalización dos xogos de rol. E o único motivo para criminalizar ese tipo de actividades era simplemente que era propiedade de xente nova. Non había ningún outro motivo. Non? E asociáronse a delincuencia, asociáronse a asesinatos, e foi, bueno, non sei se algún de vos o lembrades, pero foi todo bastante loco. E agora, coa perspectiva que nos dá o tempo, parecemos unha auténtica chaladura. Pero posiblemente, cando valoremos o que está pasando agora, por exemplo, co tema dos videoxogos, dentro de 30 anos, pois posiblemente tamén nos parecerá bastante chaladura. Non? En saúde mental, cando falamos de calquera tipo de fenómeno, referímonos sempre ao paradigma do biopsicosocial, vale? Porque en saúde mental, ningunha conducta, a saúde mental, a psiquiatría, a psicoloxía, o que estuda é a conducta humana, aquelas partes do que facemos os seres humanos que pode ser observado, digamos, non? Moitas veces parece que estudamos o pensamento, os sentimentos, ou peor aínda, a alma, non? Ou algo así, pero en realidade o que estudamos é a conducta, é dicir, aquelas cousas que se poden observar. Non? A linguaxe tamén é unha emisión de conducta, e nese sentido o discurso tamén é unha conducta. Non? Calquera conducta humana está mediada por estes tres factores, o biolóxico, o psicolóxico e o social. Non? E non podemos entender ningunha conducta humana fora deste constructo. É dicir, non hai ningunha conducta humana, ni siquiera a alimentación, ni siquiera a reproducción, ni siquiera as funcións excretoras que sexan meramente biolóxicas, non? A pesar de que determinados grupos queiran facer ver que é así, pero non é así. Vale. Entón, dentro do biolóxico, na etapa concreta da adolescencia, que é o que nos ocupa hoxe, aparecen tres fenómenos que son propios desta etapa e que explican parte dos cambios que se producen nestas idades, non? E que creo que entendelos tamén nos axuda a entender mellor a conducta dos adolescentes, non? Que volvemos ao de que estudamos a conducta. Por unha banda está o desenvolvemento da cortiza prefrontal, por outra banda un fenómeno que se denomina poda sináptica, que vamos ver despois, e por outra banda, e probablemente o máis coñecido, é o cambio hormonal, non? Cando pensamos na adolescencia, todos pensamos que o momento, a etapa, na que desenvolvemos, digamos, a configuración hormonal que vai ser propia despois da idade adulta, non? Empezan a aparecer caracteres sexuais masculinos ou femeninos, empezan a aparecer cambios físicos propios xa do que vai ser a nosa configuración adulta, non? Chegamos á etapa reproductora, e iso é certo, pero se non pensamos nos cambios cerebrais, que é estes dos factores, non? A cortiza prefrontal e a poda sináptica, eu creo que simplemente, dende o punto de vista biolóxico, pensar no cambio hormonal posiblemente sexa bastante reduccionista. E despois vamos a ver esta outra parte. Vale? Por outra banda, dentro do biopsicosocial, non? Dentro do psicolóxico, na adolescencia é cando empeza a construirse a identidade individual. É dicir, cando o adolescente ten esa necesidade de
separarse dos pais, separarse do grupo de orixe, digamos, da familia de orixe, e empezar a pensar en quen son eu, quen son eu como persoa, identificarse tamén co grupo de pares, o grupo de pares chamámoslle así ao grupo de persoas que eu percibo como iguais que a min, que habitualmente son os compañeiros, os amigos, e isto moitas veces agobia moito aos adultos. Unha queixa frecuente dos pais de adolescentes é xa non nos fai caso, agora fai caso só dos seus amigos. E isto, que pode ser moi disruptivo, en realidade non deixa de formar parte do desenvolvemento cerebral normal. E por outra banda, eu sempre digo que, por sorte, os pais non son o único referente dos adolescentes. Os adolescentes viven en sociedade, viven no mundo, e teñen moitos outros referentes, por sorte, a parte da familia de orixe, porque se así fose, habería adolescentes que, por desgraza, terían uns referentes bastante pobres e bastante limitados. Por outra banda, nesta idade é cando empezamos a pensar cales son os meus valores, cales son as miñas crenzas, cal é a miña ideoloxía. Neste sentido, moitas veces, achamos que os adolescentes poden ser un pouco categóricos ou dicotómicos, que pode ser unha busca de identidade en canto a valores, en canto a crenzas, un pouco como de branco e negro. Pero, en realidade, isto ten que ser así. É dicir, cando nos identificamos con algo, ese primeiro paso de identificación, moitas veces é un paso, de alguna maneira, moi a saco, que despois vamos, ao longo da nosa vida, pulindo ou matizando. Pero esa primeira identificación cunha serie de valores ou cunha serie de obxectivos vitais, moitas veces é así como un pouco en bloque, un pouco en bruto. Ademais, é cando empezamos a ter obxectivos vitais e planos de futuro. Sí que é verdade que os nenos moitas veces teñen ideas sobre o seu futuro, como lles gustaría que sexa o seu futuro, pero estas ideas ou estes planos ás veces están un pouco a cabalo entre a planificación e un pouco o plano da fantasía. De nenos, cando pensamos que queremos ser de maiores, pensamos en cando tiñamos 7, 10 anos, ás veces pensamos en cousas que poden gustarnos, podemos incluso conservar na idade adulta, pero que ás veces teñen un aspecto pouco realista, e que despois moitas veces non se manteñen ou cambian. En cambio, na adolescencia, sí que empezamos a planificar realmente. O sea, sí que empezamos a planificar no sentido de ter realmente conciencia da nosa realidade e conciencia de cal queremos que sexa o noso futuro e tamén das limitacións para cadar eses logros. Para os nenos todo é posible, para os adolescentes hai cousas que empezan a ser, non diría imposibles, pero sí posiblemente máis difíciles. Nesta etapa tamén, por exemplo, podemos empezar a ser conscientes de cal é a nosa extracción social ou a nosa capa social e en que medida eso nos condiciona, que os nenos moitas veces non nos son. E todo isto son os cambios que están a acontecer nese momento da vida a nivel máis psicolóxico, máis interno, digamos. E despois, dende o punto de vista social, é cando empezamos tamén a ser conscientes das expectativas que outros depositan sobre nós, sobre todo a nosa familia, pero non só a nosa familia, tamén a escola, o instituto, a sociedade, das normas sociais, dos roles de xénero, de como a sociedade agarda que eu me comporte segundo cal sexa o meu xénero asignado, ou, como decía antes, do nivel socioeconómico no que me movo e da limitación ou non limitación que iso pode supoñer. E tamén empezamos a ter, digamos que xa un background, un certo acervo de vivencias que nos poden condicionar. Vale. Cando vos decías que a nivel biolóxico hai cousas que son pouco coñecidas e que condicionan moito e explican moi ben por que os adolescentes se comportan de determinada maneira, referíame a estes dos fenómenos. E aquí sempre digo que a adolescencia é unha etapa incrible porque posiblemente os cambios a nivel biolóxico que se dan no cerebro dun adolescente sexan do máis bestia que hai en neurociencias. É dicir, esta etapa posiblemente sexa do máis estudado, do máis descoñecido, non sabemos exactamente que pasa aquí, e o cambio máis acelerado si quitamos posiblemente as primeiras etapas de 0 a 2 anos, que aí é unha auténtica explosión. O sea, temos un bebé que non se vale por si mesmo a un neno que camiña e fala. Pois fora desa etapa, posiblemente na adolescencia é onde máis cambio cerebral se produce. E isto é un fenómeno biolóxico, é propio do noso encéfalo e da nosa especie.
Entón, por unha banda, temos este fenómeno que lle chamamos poda sináptica, que, como vedes aí no esquema, é exactamente o mesmo que sucede cunha poda de árbores. É dicir, o que acontece nesta etapa vital é que o cerebro o que fai é activar un fenómeno que se chama apoptose, que é a morte controlada de células, para eliminar algunhas neuronas e algunhas conexións entre neuronas, o cal permite que as neuronas e as conexións que quedan sexan máis rápidas e máis eficaces. É dicir, é exactamente o mesmo que pasa cando podamos unha árbore, que cortamos algunhas ramas para facilitar que as que quedan medren máis fortes e teñan unha estructura, unha configuración máis estable. Vale, pois isto que pasa nesta etapa é o que configura o cerebro adulto. E, ademais, é o que creemos que está na base de moitas enfermedades mentais graves. É dicir, unha poda sináptica defectuosa ou que por algún motivo se ve alterada ou interrompida, posiblemente estea na base, sexa un dos fenómenos, porque todo isto, obviamente, é moito máis complexo, que explican algunhas doenzas mentais, como a esquizofrenia, ou algúns trastornos do ánimo, como o trastorno bipolar, as depresións graves, e posiblemente está implicada os fenómenos de poda sináptica. Vale, a outra cousa alucinante que pasa na adolescencia é que se desenvolve esta parte do cerebro, que é o córtex ou a cortiza prefrontal, vale? Que son as partes do cerebro que, bueno, que como o seu propio nome indica, están frontais, e que son as responsables da planificación. Entón, este tipo de estructuras cerebrais, que son ademais como moi específicas e moi propias do ser humano, existan noutras especies de mamíferos, pero non teñen nin de broma nin esta dimensión, nin esta funcionalidade, vale? Son especialmente importantes para... Eu sempre digo que realmente o ser humano emprega esta parte do seu cerebro para predecir o futuro. É dicir, esta capacidade que temos os seres humanos de pensar se fago A vai acontecer B é o que consigue o lóbulo prefrontal. E hai moi poucas especies de animais que consigan isto. Vale? Entón, isto explica tamén esta inmadurez relativa do lóbulo frontal, que decimos que posiblemente a súa maduración completa aconteza en torno aos 25 anos, está na base de moitas das conductas que asociamos típicamente coa adolescencia, que nos poden parecer máis imprudentes ou de menos percepción de risco, vale? Porque realmente o lóbulo frontal o que fai é calcular as consecuencias dos nosos actos, especialmente as consecuencias negativas, que son, en xeral, as que máis importan a evolución. A evolución ten certa tendencia a ser ceniza e a preocuparse particularmente polas consecuencias negativas dos nosos actos. Entón, con isto inmaduro, con isto a medio formar, a medio cocer, parece lóxico pensar que os adolescentes teñen menos capacidade que unha persoa adulta para predecir consecuencias negativas dos seus actos. Isto tamén explica outra cousa. Moitas veces escoitamos isto de a adolescencia dura agora máis que antes. A adolescencia, dende o punto de vista biolóxico, sempre dura o mesmo, porque a evolución non vai tan rápido. É dicir, a evolución opera a escala de millóns de anos, non a escala de décadas ou de xeracións. Entón, que o desenvolvemento da cortiza prefrontal remate aos 25 anos, pasaba no século V a.C., como falaba Sócrates, e pasaba igual hai 3 millóns de anos. Unha cousa diferente é que, por unha motivación social, e volvemos ao do biopsicosocial, persoas moi novas, con lóbulos frontais moi inmaduros, se vexan obligadas a tomar decisións moi graves que determinan o curso da súa vida. Pero iso non ten que ver coa madurez relativa do lóbulo frontal. Ten que ver con que, como sociedade, hai que pensar tamén se unha persoa con 16, 18 anos está preparada para tomar determinadas decisións sobre a súa vida. E penso, por exemplo, en quen se alistaba nos exércitos. Ou penso, por exemplo, en matrimonios de adolescentes que se vían abocadas á maternidade a idades moi precoces. Esas nenas ou eses nenos que se alistaban no exército non tiñan un lóbulo prefrontal máis formado do que teñan os nosos adolescentes agora. O que pasa é que vivían nunhas circunstancias psicosociais que eu entendo que eran máis adversas que as actuais. Así que eu tamén reflexionaría sobre ata que punto lles estamos pedindo
a persoas con un lóbulo frontal a medio cocer que tomen decisións que van determinar a súa vida, non? Como escoller unha carreira, non? Este tipo de cousas que igual, pois, con 16 anos ou con 18 anos, pois igual non tes aínda capacidade, dende o punto de vista estrictamente biolóxico cerebral para decidir. E como vos decía antes, non? Todos estes procesos explican por que a maior parte das doenzas psiquiátricas comezan, dan a cara, debutan, que decimos, non? Na adolescencia e primeiros anos da idade adulta. É dicir, aparecen nestes procesos de maduración do lóbulo frontal e de poda sináptica, non? Como pode ser pois, a esquizofrenia, os trastornos de personalidade ou o trastorno bipolar e outros trastornos afectivos. Vale. Quería falar tamén un poquinho sobre o suicidio, porque agora está bastante nos medios, pero realmente estamos vendo un repunte bastante preocupante de conducta suicida, entendido nun sentido amplo, en idades moi precoces. Entón, para poñernos así un pouco en contexto da gravidade do problema, o suicidio xa é a segunda causa de morte no grupo de idade entre os 15 e os 29 anos, só detrás dos procesos oncolóxicos, dos tumores. Sí que é verdade que nestas franxas de idade, obviamente, a mortandade por causas naturais é baixa, en xeral, pois, a xente desta idade non padece enfermidades, pero para que vos fagades unha idea, xa é máis alta a mortandade por suicidio que por accidentes de tráfico. Non? Entón, eu creo que isto ponnos un pouco en contexto, sobre todo se temos en conta a alarma social e a cantidade de campañas e de información que hai sobre accidentes de tráfico e a cero campaña e alarma social que hai sobre todo máis suicidio nestas idades. Non? E, ademais, en homes nesta franxa de idade é a primeira causa de morte. Vale. En realidade, o primeiro factor de risco para a conducta suicida é o xénero masculino. Vale. Como sempre, en saúde mental falamos do biopsicosocial, é dicir, non hai unha causa única de por que isto sexa así, non? Posiblemente se dean cita algún factor de tipo máis biolóxico, como pode ser, por exemplo, que os homes, sobre todo nestas franxas de idade, adoitan ter unha maior impulsividade mediada posiblemente pola testosterona e por hormonas masculinas, pero tamén polo rol de xénero masculino, non? Pola asociación entre violencia e masculinidade que se vive pois, prácticamente en todas as sociedades occidentais. Non? A violencia non é só contra terceiros, sino que moitas veces pode ir dirixida contra un mesmo. Non? E tamén en xeral, porque no xénero masculino, habitualmente o que hai é unha menor capacidade de adaptación e unha maior rixidez de rol. Non? É dicir, os homes moitas veces, digamos que limitan máis o seu rol, posiblemente pois, ao laboral ou ao grupo de pares, e hai outras franxas que descenden máis. Non? Entón, por exemplo, un home que fica sin emprego é máis fácil que cometa que presente unha conducta suicida que unha muller, porque as mulleres en xeral temos outras, digamos que outros núcleos de interese e outras facetas nas que a nosa personalidade pode verse reforzada e podemos vernos de alguna maneira identificadas e gratificadas, non? A familia, o afectivo, non? O grupo de pares, e nos homes isto en xeral é máis feble. Non? Isto explica tamén fenómenos como o senfogarismo, que tamén é fundamentalmente masculino, e que ten que ver tamén moitas veces con rol de xénero, non ten que ver coa bioloxía. Non? Como decíamos, non? O segundo factor de risco é o desemprego, sobre todo en xénero masculino, e ten que ver tamén con este rol de xénero masculino de proveedor, aínda que a mí me pareza como moi marciano decir isto en pleno 2022, pero creo que aínda existe esa idea. Non? Por suposto, o consumo de sustancias, o escaso apoio social, aquelas persoas que non teñen familia ou que teñen unha mala relación familiar, unha enfermidade mental non tratada, porque o 90% das persoas que presentan unha conducta suicida teñen unha enfermidade mental e moitos deles non está identificada e non recibe tratamento, e tentativas previas de suicidio. Non? Aquí, nisto vámonos parar un pouco máis adiante, pero esta idea de que quen o intenta non o fai, ou quen o quere facer realmente non o intenta, senón que o fai, é falsa. Vale? En xeral, as persoas que
morren por suicidio consumado, fixeron previamente tentativas suicidas. E, por suposto, o acceso a medios, que isto parece unha obviedade, pero non o é. É dicir, moitas veces limitar o acceso a medios doados e indoloros de acabar coa vida propia, limita a conducta suicida. É dicir, en países nos que hai, por exemplo, un maior acceso a armas de fogo, pois hai máis suicidios e hai máis conducta suicida. Eu sempre poño o exemplo que a mí me parece como moi clarificador, ¿no? De que unha vez íbamos un grupo de psiquiatras por Madrid porque íbamos a un congreso e unha compañera máis eu quedámonos mirando unhas fiestras dun hotel que tiñan prácticamente non tiñan barandilla. Tiñan unha estrutura así metálica, pero que era moi feble, ¿no? E dixemos, que esas fiestras como que invitan ao suicidio, ¿no? E outra persoa que non era psiquiatra díxonos, a ver, ninguén se vai tirar por aí simplemente porque se poida tirar, ¿no? Claro, e nos quedámonos como, bueno, isto non é exactamente así. E, por exemplo, hai un caso moi curioso con esa mesma idea que é o Golden Gate de San Francisco. No Golden Gate había moitísimos suicidios, houve unha campaña en medios brutal para intentar diminuir as tentativas suicidas do Golden Gate, que non funcionou, e ao final o que funcionou foi poñer simplemente un obstáculo físico. Un obstáculo físico que era salvable. É dicir, que ti podías encaramarte, baixarte polo outro lado e tirarte igualmente. Pero simplemente o feito de poñer un obstáculo que fixese que tiveses como que reflexionar uns segundos, diminuía as tentativas autolíticas. Entón, por iso me parece tan importante o tema de acceso a medios. Nos moitas veces, cando vemos unha tentativa autolítica en urxencias, recomendamos ás familias que manteñan, sobre todo a medicación, lonxe do acceso da persoa que acaba de ter unha tentativa. E isto parece como moi naif e moi pueril, non? E as familias sempre din, pero vamos a ver, se o quere facer, vai no facer. Hai lixivia na casa, hai coitelos, pode tirarse dun sitio. Pero realmente non é iso o que pasa. O que pasa é que limitando o acceso a medios, limitamos as tentativas. E despois, por outra banda, o que pasa tamén é que a xente, aínda que teña ideación autolítica, obviamente non escollen métodos dolorosísimos e aparatosísimos para quitarse a vida. É dicir, eu creo que tentativas autolíticas con lixivia, que é algo que temos todos na casa, vin 2 na miña vida. E eu, evidentemente, se intentar rematar coa miña vida, non escollería beber lixivia, nin beber matarratas, que era outra mítica de... Entón, o acceso a medios, aínda que pareza eso, unha cousa así como moi naif, é unha cousa importante. Vale. Despois, na adolescencia, sí que existen factores de risco específicos que, por exemplo, padecer algún tipo de trastorno de saúde mental na infancia. Vale? Os nenos que xa na infancia debutan con problemas de saúde mental teñen máis risco de conducta autolítica na idade adulta. Vale? Bueno, vedes que falo continuamente de conducta autolítica e de morrer por suicidio, non é por intentar lialo máis, é porque creo que hai que fuxir tamén de determinadas formas de falar do suicidio que teñen que ver máis co criminal que co paradigma da saúde, non? E moitas veces escoitamos nos medios cousas como cometer suicidio ou perpetrar suicidio, non? E eu sempre digo que o suicidio non se comete porque non é un delito, non? Unha persoa falece por suicidio porque falece realmente por un trastorno. É dicir, o 90% das persoas que morren por suicidio morren por un trastorno mental, non? Salvo un pequeno grupo que podemos entender que é o que chamamos suicidios racionais, non? Que todos entendemos o que pode ser, non? Unha persoa cunha enfermidade terminal que decida rematar coa súa vida, non? Pero senón, en xeral, a xente morre por suicidio, non comete suicidio, non? O segundo factor e o primeiro factor evitable é o abuso sexual na infancia, a neglixencia ou o maltrato físico. Sabedes que un de cada 6 nenos e nenas e unha de cada 4 nenas sofre abuso sexual na infancia. O sea, son unhas cifras absolutamente arrepiantes que, ademais, é, como vos decía, o primeiro factor evitable, vale? Fora dos factores que teñen que ver coa xenética, con enfermidades mentais, con circunstancias psicosociais, que tamén serían evitables, pero se cadra con outro tipo de intervencións, o abuso sexual ou a neglixencia na infancia é o primeiro factor. Por outra banda, outro factor de risco é a exposición ao suicidio dunha persoa achegada, sobre todo dun proxenitor. É dicir, se un proxenitor morre por suicidio, os fillos teñen un risco aumentado de ter conducta suicida na idade adulta.
Ademais, conflictos coa familia ou grupo de pares, ser branco de discriminación ou bullying, e identidade e orientación diferente da cis heterosexual. Obviamente, que ter unha identidade ou unha orientación de xénero diferente da cis heterosexual sexa un factor de risco para a conduta suicida non é un feito biolóxico. Non? É porque as persoas non cis heterosexuais son, con máis frecuencia, branco de discriminación adversa. Non? Entón, aínda que nas cifras sí que apareza desa maneira, pois evidentemente non é a orientación en si mesma, senón é a discriminación que se sofre por ter unha orientación sexual diferente da cis heterosexual a que fai que estas persoas teñan máis risco de suicidio. Teñamos máis risco de suicidio. Tamén ser adoptado. Unha vez máis, non é o feito en sí de ser adoptado, senón que moitas veces as persoas que pasan por un proceso de adopción é porque previamente pasaron por unha situación de infancia adversa. Non? Pensamos que si un neno ou unha nena é entregado en adopción é porque algo pasou previamente. Non sempre é así, pero sí que en moitos casos veñen de experiencias traumáticas ou de situacións moi límite, tanto dende o punto de vista psicolóxico como moitas veces de exclusión social. Vale. Hai moitos mitos sobre o suicidio e hai moitas ideas erróneas que creo que todos repetimos un pouco, como grupo social sobre o suicidio, que incluso moitas profesionais da medicina repiten, e eu escoito, fermemos sangue, pero creo que tamén se escoita un pouco na rúa e incluso nos medios, que son estes. Por exemplo, a idea de que isto se suicidan os adultos, que os nenos ou os adolescentes non presentan conducta suicida. Eu incluso diría máis, hai a idea de que os nenos e os adultos non presentan enfermidades mentais. E eu sempre digo, a ver, os nenos teñen cerebro e o cerebro é un órgano que pode enfermar. Por tanto, non ten sentido pensar que os nenos non teñen enfermidades mentais. Podemos pensar que é un cerebro nunha fase diferente e que, polo tanto, presentan síntomas e trastornos diferentes. Pero, dende o momento no que teñen cerebro, ese cerebro pode enfermar. Ademais, isto que decíamos antes, de que quen o tenta non se suicida, de que as tentativas autolíticas son chamadas de atención. Isto seguro que escoitedes algunha vez. O sea, se tedes alguén cercano que pasou por unha tentativa ou que pasou por algo deste tipo, seguro que algunha vez escoitachedes isto de que son chamadas de atención. A ver, eu sempre digo que as tentativas, chamase tentativas porque son tentativas. É dicir, alguén que o está tentando corre o risco de, en algún momento, conseguilo. Entón, eu sempre animo a non alarmarse, pero tampouco a minusvalorar o risco que supón que unha persoa faga unha tentativa autolítica, porque iso, evidentemente, fala dun malestar. Despois, o de que quen quere suicidarse faino e non o di. Cando alguén verbaliza a ideación autolítica, pensar que se o di é porque realmente non o quere facer. Que no fondo tamén é pensar que unha persoa que fala de suicidio é porque tamén quere chamar a atención. En realidade, o que nos din os datos é que casi o 80% das persoas que realizan tentativas autolíticas falaron antes sobre isto con alguén, ou ben coa súa familia, ou ben co seu grupo de amigos, ou ben co seu médico. É dicir, a inmensa maioría das persoas que teñen ideación autolítica pide axuda. E, ademais, isto creo que temos que pensalo tamén un pouco dende a óptica de que pensar sobre a propia morte é unha cousa que alarma moito e asusta moito. É dicir, é algo que entendemos como moi antibiolóxico. O sea, unha persoa que empeza a ter ideas sobre matarse, en xeral, empeza a ter medo tamén e trata de pedir axuda. Ademais, tamén existe o mito de que falar sobre o suicidio, preguntar, informar, pode aumentar as cifras de suicidio. É un pouco que lle chaman o efecto copycat, que se ti informas sobre un feito suicida, van a replicarse os suicidios. A ver, o que aumenta as cifras de suicidio é falar mal sobre o suicidio, informar de forma incorrecta, é dicir, romantizar o suicidio, amusar o suicidio como unha saída para un problema, do tipo de suicidouse porque o deixou a súa parella. Iso é presentar o suicidio como unha solución a un problema vital. Ou dar detalles morbosos. Ese tipo de cousas de información de mala calidade sobre o suicidio sí que poden aumentar as cifras de suicidio. Pero dar información clara sobre o suicidio, falar dende o punto de vista sanitario sobre o suicidio,
o que pode facer é animar a xente que ten ideas suicidas a que as comunique, a que entenda que é un problema de saúde e que busque axuda. E despois tamén, e a min é outra cosa que tamén foi que me ferva o sangue, é identificar conducta suicida con valores de tipo moral, non? Todo este rollo de suicidarse é de cobardes ou hai que ser moi valente para suicidarse, non? É dicir, a conducta suicida é un síntoma, vale? Ter febre non é nin de cobardes nin de valentes. Ter tos non é nin de cobardes nin de valentes. E ter unha conduta suicida ou ideación suicida é un síntoma. Entón, mesturar cuestións morais con cuestións do tipo médico-sanitario a mí tamén me parece un erro e moitas veces tamén pois, un lugar común, un mito que se repite sobre a conduta suicida. Vale, cales son as realidades? Non? Estes serán os mitos, as ideas erróneas. A realidade é que o suicidio é máis frecuente en persoas de idade media ou da terceira idade, pero que tamén acontece, como víamos, en xente nova. Non? Que a tentativa de suicidio é o principal indicador de risco suicida e que calquera conducta suicida é un xeito de expresar un malestar. Como decíamos antes, o 80% das persoas que se suicidan verbalizan antes ideación suicida. Falar sobre o suicidio pode axudar a prever suicidio e suicidarse é un síntoma dun trastorno mental. Na inmensa maioría dos casos. Vale? Pode haber casos nos que non, pero como regla xeral sí que o é. Vale. Despois hai outra entidade que estamos vendo agora tamén un repunte bastante alarmante e que seguro que vichedes algunha vez, que é o tema das autolesións non suicidas, que ademais é algo que se dá como moi característicamente en adolescentes. Que son este tipo de autolesións que lle chamamos non suicidas porque o seu obxectivo non é acabar coa vida, non é producir un dano grave, con risco vital. Non? Son este tipo de lesións que son, por exemplo, cortes, rascazos ou queimaduras, ás veces en dorso dos brazos, nas pernas, que seguro que se non as bichedes en alguén cercano, bichedes seguramente en algún momento pues, en algún produto audiovisual, non? Porque é unha cosa así bastante recurrente e ademais que eu creo que tamén o que decíamos antes, non? Que se romantiza un pouco. É como a típica adolescente que se corta, non? De forma lánguida e tal. Entón, estas ideas tamén eu creo que son alarmantes, non? É unha representación alarmante, pero sí que é verdade que últimamente, falo xa dende un pouco antes da pandemia, pero da pandemia para aquí moitísimo máis, estamos observando un aumento moi, moi alarmante nos servicios de urxencias e nas consultas. Para os pais e para os educadores tamén é un fenómeno moi alarmante, porque evidentemente que o teu fillo ou a tua filla se corte, pois produce moita alarma, non? O que pasa que eu creo que moitas veces a alarma está, por decirlo de alguma maneira, mal dirixida, vale? Os adultos que están en torno ao menor que se autolesiona, moitas veces se interpreta que se autolesiona coa idea de quitarse a vida, non? Que é unha lesión suicida. As autolesións non suicidas chámanse non suicidas precisamente por isto, non? Porque a súa intencionalidade moitas veces é aliviar a ansiedade ou aliviar o malestar psíquico. As persoas que se autolesionan moitas veces o que din é que sinten certo alivio psicolóxico no feito de autolesionarse. E isto explícase, a xente explica de moitas maneiras, non? Dende o punto de vista máis biolóxico poderíamos explicarlo como que pois, un corte ou unha queimadura poden producir unha certa liberación de endorfinas e, sí, calmar esa ansiedade, non? Pero moitas veces os propios afectados o que explican é que é unha maneira como de distraer a atención, non? Que é un estímulo físico potente ou doloroso o que fai é como distraer a atención da dor emocional. Non? E creo que tamén é bastante... Bueno, non sei, que todos experimentamos algunha vez este fenómeno, non? Non sei se experimentaxedes algunha vez, pero, por exemplo, eu o que lle recomendo moitas veces é exercicio físico intenso. Porque o exercicio físico intenso moitas veces produce tamén ese reclutamento da atención, non? Que pode ser semellante ao que eles consiguen de forma moito máis perigosa, claro, con autolesión. Non? As autolesións non son perigosas porque se xan suicidas, vale? Son perigosas porque teñen un certo componente, vou dicir, adictivo. É dicir, unha persoa que se autolesiona aprende que iso é unha maneira de controlar a ansiedade, vale? Entón, sí que nos alarma, pero non nos alarma polo mesmo motivo que moitas veces os adultos que están en torno ao menor veñen alarmados. De todas maneiras, sí que creo que o feito de que aumenten tanto tamén di algo de que algo está fallando como sociedade, non? E algo non estamos atendendo aí para que os adolescentes recurran ás autolesións para autorregularse.
Vale. Despois, por outra banda, outro grande foco de preocupación nestas idades é o tema das redes sociais. Non? Eu sempre digo que as redes sociais son unha ferramenta. Non? E as ferramentas non son nin boas nin malas. A tecnoloxía non é nin boa nin mala. O que é bo ou malo é o uso que podemos facer das redes sociais ou da tecnoloxía. Non? Evidentemente, en torno ás redes sociais hai outro tipo de cuestións, non? Que podemos debatir en outros foros, non? De que tipo de uso se está dando dos nosos datos, a quen está beneficiando isto económicamente, non? Pero se falamos de adolescentes e redes sociais, o que preocupa moitas veces aos adultos é o uso que fan os adolescentes das redes sociais. Non outro tipo de cuestións máis socioeconómicas que eu creo que merecerían outro tipo de debate. Non? En este sentido, claro, evidentemente hai consecuencias moi negativas do uso das redes sociais, non? Como poden ser, por exemplo, o ciberbullying. Eu estou vendo en consulta moitos casos de persoas que son acosadas no instituto ou no colexio e que, grazas ás redes sociais, o bullying non remata na porta do centro ou non remata na porta da súa casa, senón que se perpetúa, non? Durante todo o día, durante as 24 horas. Non? Claro, isto é un problema real e, ademais, estamos vendo, sobre todo nos medios, non? Tamén moitos casos de conducta suicida asociada a ciberbullying. Non? Entón, isto é claramente un mal uso das redes sociais e un perigo das redes sociais que eu creo que se limita, en certo modo, con control, non? Por parte dos pais. Pero, bueno, entendo que ese control pode ser complicado. Despois, outro factor que pode ser un perigo en relación ao tema do uso das redes sociais é que en determinadas patoloxías sí que vemos que as redes sociais pode ser un factor potenciador. Vale? Non son un factor potenciador de patoloxía mental en xeral, senón que en determinadas patoloxías, como pode ser, por exemplo, e sobre todo, os trastornos da conducta alimentaria, as redes sociais poden utilizarse como creador de grupo de persoas con este tipo de trastornos. Non? E habitualmente as persoas que fan grupo en torno a determinados hashtags relacionados con trastornos da conducta alimentaria, claro, non son grupos de apoio mutuo. Ou si son grupos de apoio, pero habitualmente son grupos de apoio para perder peso, para vomitar, non? Para este tipo de conductas que son conductas moi patolóxicas. Tamén quero decir que isto existe, pero que cando non existían redes sociais, existían, por exemplo, blogs, xa había un problema con isto. Había moitísimos blogs de Ana e Mía, que son os nomes un pouco en clave que utilizan para referirse á anorexia e á bulimia, e había toda unha rede de blogs que trataban este tipo de temas e daban como tips para restringir a alimentación e para facer purgas. Non? E isto foi antes das redes sociais. O que pasa que toda esa actividade que existía nos blogs volcouse en canto chegaron as redes sociais, non? Porque, claro, evidentemente, a penetración é moito maior. Non? Coñecer cales son eses hashtags que utilizan, non? Tamén pode ser unha boa ferramenta para pais, para lograr certo control, non? Porque moitas veces, claro, para os profesionais, o de Ana e Mía, como que nos saltan todas as alarmas, pero para os pais, pois que a súa filla siga a Ana, non? Pois igual non ten ninguna relevancia hasta que sabes de que vai. Non? Hai moitos outros hashtags e moitas outras claves e códigos en torno a isto, pulseiras de certas cores segundo sexas restrictiva ou purgativa. Bueno, hai toda unha mitoloxía. Falar de fadas, de anxos, de seres así como un pouco etéreos, non? En clave de restringir e adelgazar para asemellarse máis a seres pois, que se entenden como máis espirituais. Bueno, dá moi mal rollo. Si queredes un día falamos disto así máis polo miúdo. Pero tamén hai usos moi positivos das redes sociais que, ademais, eu creo, e sempre o digo, que están cubrindo un oco que nin os medios de comunicación convencionais, nin, por suposto, as institucións están cubrindo. Porque a divulgación de saúde mental agora mesmo está se facendo en redes sociais. Porque non hai divulgación de saúde mental de ningún tipo, nin mellor, nin peor, nin boa, nin mala, nin por parte das institucións sanitarias, o que me parece vergonzoso, nin por parte de medios de comunicación convencionais. Entón, o que está pasando en redes sociais é que usuarios de saúde mental e profesionais de saúde mental estamos facendo divulgación, porque evidentemente non se está facendo noutros foros. Por exemplo, un movimento moi interesante que está aparecendo sobre todo en TikTok, aínda que tamén en Instagram, pero sobre todo en TikTok, é, por exemplo, persoas con autismo que divulgan sobre autismo. E especificamente mulleres con autismo. Porque, non sei se sabedes, pero isto é unha problemática moi concreta, non?
Porque as mulleres con autismo, en xeral, infradiagnostícanse, porque os síntomas que presentan non son iguais aos dos homes con autismo. Tradicionalmente dicíase que o autismo era unha enfermidade de predominancia masculina en unha muller por cada 10 homes, agora xa estamos en unha muller por cada 3 homes. É dicir, estábamos diagnosticando o 70% menos. Entón, hai usuarias con autismo que divulgan como é a súa vida ou cales son as súas características de persoas con autismo con identidade de xénero femenina. Non? Ou, por exemplo, persoas con TDAH, con trastorno por déficit de atención e hiperactividade, pois tamén divulgando sobre este tipo de temas que se cadra é máis coñecido, pero no que tamén hai moito mito e moito lugar común. Non? A min esta conta en concreto gústame moito porque é unha terapeuta de TDAH que ademais padece TDAH. Non? Entón, ten como un pouco as dúas perspectivas. Moitas veces tamén se acusa as redes sociais de fomentar un modelo de beleza irreal, non? E inalcanzable, e iso é verdade. Non? Pero tamén é verdade que, gracias ás redes sociais, agora temos unha exposición a corpos máis diversos que nunca, que eu creo que en ningún momento da historia do audiovisual, digamos, tivemos. É dicir, agora sí que é verdade que Instagram, sobre todo, non? Amosa moitos corpos e moitas imaxes que son irreais, tanto irreais no sentido de pouco frecuentes e inalcanzables, como irreais no sentido estricto, no sentido de que non son reais, que están modificadas. Non? Iso é certo. Pero tamén é verdade que, e volvo á miña propia adolescencia, non? As que nos criamos nos 90, criámonos co heroin chic. É dicir, cunha estética na que a delgadez extrema, asociada á delgadez do consumidor de heroína, era o ideal de beleza. E eu creo que se nos olvida rápido. É dicir, Kate Moss dicindo nada sabe mellor que estar delgada. O sea, isto pasou. E isto saiu na tele. Non saiu en unha conta ignota de Twitter. Isto dixo Kate Moss na tele. Vale? E iso era o normal. Entón, sí que é verdade que existe esa exposición, pero tamén existen contas que de alguna maneira divulgan e poñen en valor outro tipo de estéticas, outro tipo de corpos. Non? Puxen esta de exemplo, non? Que é Madre de Croquetas, que fala de temas, por exemplo, relacionados coa gordofobia. Non? Pero non necesariamente usuarios que fan activismo, non? Antigordofobia, senón xente que fai maquillaxe, moda, estética, con corpos diversos. Non? E eu creo que iso é algo que estamos vendo agora por primeira vez, probablemente. Vale, e xa por último, para acabar co tema das redes sociais, mencionar, un minuto, este proxecto, que ademais trouxemos un día a Ana Freira a Balea Vermella, que é un proxecto que a mí me pareceu flipante, que o que fai é, desenvolveron unha inteligencia artificial que o que fai é detectar emocións en Twitter, nos tweets. Entón, o que consiguen é detectar con bastante acerto e bastante finamente ideación suicida. Analizando o contido de tweets. Analizando, pois eso, é un software que analiza emocións. Claro, hai moitos problemas agora mesmo de como se pode empregar isto, por problemas tamén de confidencialidade, de uso de datos, non? Pero é unha ferramenta potentísima, non? Porque ademais estamos vendo que a inmensa maioría das persoas con ideación autolítica en algún momento tuitea sobre isto. Non? Entón, isto permítenos facer unha prevención en redes sobre suicidio dunha maneira moito máis directa da que nos permite calquera outra ferramenta. Temos que saber como. Porque, por un tema de protección de datos, de como se tratan os datos, pois posiblemente non sexa factible mandarlle, por exemplo, unha mensaxe privada a alguén que ti detectas que pode ter ideación suicida. Non? Entón, iso ainda están pulindo, pero a ferramenta existe e podes utilizar. Vale, e xa por último, que pasou na pandemia? Non? Que é un pouco que pasou na pandemia cos nosos adolescentes. Pois na pandemia, pois eu fixen todo isto, non? E creo que todos, non? Cociñamos, limos cómics, bebimos té, mercamos máscaras de Alicia. Bueno, eso fixen eu, pero... Pero claro, eu sempre reflexiono, non? O sea, eu estaba na miña casa, podía moverme libremente por toda a miña casa, facía o que me daba gana, comía o que me daba gana cando me daba gana, non lle tiña que rendir contas a ninguén. Se un día estaba de baixón e quería pedir comida menos saudable, facíao. Se un día me quería tomar unha cervexa, facíao. Non? Podía ter unha conducta máis saudable, menos saudable, podía facer deporte ou non, e ninguén me fiscalizaba. Non? Pero que facían os adolescentes? É
É dicir, os adolescentes non estaban na súa casa, estaban en casa de seus pais. E por moi boa relación que teñes coa tua familia, non é a tua casa. E a tua marxa de decisión é moito menor. O sea, eu, se un día non me encontro ben e non ceno, non cenei. Pero un adolescente que un día non cena, por poñer unha chorrada, posiblemente se enfrenta a un interrogatorio. No? E como con isto, con todo. Entón, ás veces tamén creo que nos esquecemos do escasísimo marxe de decisión sobre a súa vida e sobre as súas accións inmediatas que temos nesa franxa de idade. Os nosos adolescentes, ademais, o tempo, cando eres adolescente, non sei se o lembrades, pero pasa moitísimo máis lento. Vale, eses veráns da adolescencia que duraban 3 meses, pero en realidad duraban 3 anos, ¿no? E non se acababa nunca, e dabache tempo a enamorar, desenamorar, volver a namorar e volver ao instituto, porque xa, vamos, te aburrías, ¿no? Chegaba un momento que xa non sabías nin que ler. Iso, a nivel cerebral, a nosa percepción do tempo é diferente. Entón, o que para nós foron 2 anos de pandemia, para os nosos adolescentes foron moitísimo máis. E, ademais, son etapas de desenvolvemento no que, como víamos antes, pasan moitísimas cousas. É dicir, a miña vida entre os 39 anos e os 41 non cambiou apenas. Pero a vida dun adolescente entre os 15 e os 17, ou entre os 13 e os 15, cambia moitísimo. No? E moitas veces os pais non entenden por que os adolescentes están con ese medo constante de perderse cousas. No? Este rollo de, pois non te preocupes, se hoxe hai unha festa e non vas, non pasa nada. Sí que pasa. Sí que pasa. Porque me estou perdendo cousas que están pasando a unha velocidade que vos non entendedes. Porque eses anos, para min, están repletos de acontecementos a todos os niveis. Sociais, persoais, afectivos sexuais. Entón, isto por unha banda. E por outra banda, os adolescentes se chuparon o tempo máis prolongado de confinamento, porque non sei se lembrades, pero houve un momento no que os nenos hasta 12 anos podían sair, pero os adolescentes aínda non tiñan clase e aínda non podían sair. Entón, os adultos, máis ou menos, íbamos saindo, os que tiñamos traballos esenciais xa saímos sempre, e os que non, pois máis ou menos, iban a compra ou iban súper ou tal, os nenos xa podían sair, pero os adolescentes aínda non tiñan clase e non podían sair. Ademais, tiñan o estrés académico, pero sen o reforzo positivo da interacción social. É dicir, tiñan que seguir estudando na casa, pero non tiñan a parte boa do instituto ou o colexio, que era estar cos amigos. E ademais, isto nun momento que, como vos decía ao principio, o principal é a identificación co grupo de pares. É dicir, onde ti te vas mirar, onde ti vas construir a tua identidade é na relación cos teus iguais. No? E iso furtóuselles a esta franxa de idade. No? Vale, entón, agora que? Pois agora encontramos un aumento de problemas de ansiedade nesta franxa de idade e, ademais, encontramos este aumento dos problemas con un sistema de saúde que está sobresaturado, pero que ademais, xa antes da pandemia, non estaba dotado de forma suficiente. Entón, viñamos dun momento no que xa non tiñamos a dotación que tocaba, por decirlo así, para atender toda a demanda, e agora vemos en riba un aumento da demanda brusco e exponencial. E, ademais, concretamente, o sistema de saúde infanto-xuvenil, de saúde mental infanto-xuvenil, está absolutamente subdesenvolvido. É dicir, para que vos fagades unha idea, en Galiza existen 7 camas, 7, non 70, non 700, 7 de hospitalización infanto-xuvenil para toda a comunidade autónoma. E, por exemplo, en toda a área de Santiago hai 2 psiquiatras. Na área de Ferrol acaban de abrir agora a unidade de infanto-xuvenil. E non hai hospitalización. Se hai necesidade de ingresar un neno, ten que vir a Santiago a unha desas 7 camas. Vale? Entón, para que vos fagades unha idea, evidentemente, a hospitalización non é un recurso moi frecuente en saúde mental infanto-xuvenil, non é superfrecuente que un neno ingrese, pero creo que a todas luces 7 camas para toda a comunidade é claramente insuficiente. Ademais, estes adolescentes creo que viven un pouco con esta sensación de que non hai futuro. No? Creo que os millennials, esta hostia veunos na incorporación ao mercado laboral, no? Que nos venderon unha película que despois non era así, e decatámonos de que non era así cando tiñamos 30 ou 20 moitos, pero que eles xa saben que non é así. O sea, eles xa saben que van vivir peor que os seus pais. E xa saben que as súas posibilidades no futuro de independizarse, ser independentes económicamente, ter a súa propia vivenda, son escasas.
E isto é así. É dicir, non podemos decirles outra cousa porque é certo. Vale? E ademais, isto con unha elevadísima exigencia académica, porque ademais as notas de corte de moitas carreiras disparáronse últimamente de forma absolutamente loca. É dicir, carreiras que cando nos estudábamos tiñan unhas notas de corte bastante asequibles, pois agora teñen unhas notas de corte altas. Entón, encontrámonos con que adolescentes con baixo rendemento académico encontran que vai ser super difícil a súa incorporación no mercado laboral se non teñen unha titulación universitaria. Cando, por exemplo, cando eu estaba no instituto, deixar de estudar era unha opción perfectamente válida porque estabas traballando o día seguinte, e iso era así. Agora, deixar de estudar con 16, 17 anos non é unha opción, porque evidentemente ninguén te vai contratar con 16, 17 anos, xa non con 18. E os adolescentes con moi bo rendemento académico encontran que, aínda con ese bo rendemento, vai ser difícil que accedan ás carreiras que desexan. E, ademais, todo isto con esta autoimaxe social e persoal moi devaluada. É dicir, estamos continuamente dicíndolles pouco menos que son os delincuentes. E isto, na pandemia, para min, foi absolutamente flagrante. É dicir, o machaque mediático de que os adolescentes pouco menos que eran os culpables do coronavirus. O sea, hubo un momento da pandemia que era absolutamente brutal. Bueno, nunca me gusta acabar con unha nota negativa, sempre trato de acabar un pouco en alto, vale? Entón, un pouco, evidentemente, non vamos a resolver aquí a situación, pero un pouco orientacións, no? Do que creo eu que pode axudar, polo menos, a paliar esta situación na que vivimos, no? E, en primeiro lugar, o primeiro que digo sempre é que os problemas colectivos resolvense colectivamente. Vale? Non estamos falando dun problema individual, non é un problema de un adolescente, non é un problema do meu fillo ou da miña filla, senón que é un problema dunha xeración e un problema dunha sociedade. Entón, nese sentido, a mellora deses problemas vai vir dunha acción colectiva, vale? E vai vir de asociarse, loitar. E, sobre todo, isto sempre o digo máis ben para docentes e para pais, evitar pensar no concreto e ver a situación xeral, non? É dicir, sacar un pouco o foco de este adolescente concreto que lle pasa isto e ver en que está enmarcado socialmente isto que lle está pasando a este adolescente, non? Porque moitas veces tendemos como a culpabilizar, non? Algo que de cuestións ou de problemas que son problemas sociais, non? Eu, moitas veces, non esta charla en concreto, pero moitas veces dou formacións en centros ou palestras, non? E a inmensa maioría das veces encontrome con moi bo ambiente e con moi boa recepción, non? E con moita preocupación polos rapaces e sobre que está pasando, non? Con isto da saúde mental. Pero ás veces tamén, e son casos excepcionais, pero ás veces tamén encontro unha actitude que se podería verbalizar algo así como, claro, es que están tontos, ahora resulta que tienen ansiedade. Que lles pasa, sabes? Que non teñen ningún problema e agora resulta que se inventan isto da ansiedade. Eu, cando tiña 17 anos, non existía a ansiedade. Non? E eu sempre digo, a ver, a ansiedade, sabes, existe desde que existe o ser humano, non? Non é que antes non existise. Outra cosa é que non se chamase así. Pero, entón, moitas veces culpabilizas aos adolescentes de ter problemas que non son problemas individuais, que ni siquiera diría que son problemas de saúde mental individuais, que son problemas sociais. Non? E moitas veces esa ansiedade non é un trastorno de ansiedade da persoa, é unha ansiedade reactiva a unha situación social adversa que esa persoa está vivindo. E despois tamén eu animo moito a fuxir dos lugares comuns, non? A atribuir todo a está co pavo ou os adolescentes xa se sabe, non? É dicir, a prestar atención real ao que está contando esa persoa. Non ver a un adolescente, senón ver a unha persoa cunha serie de preocupacións, unha serie de problemas, non? Que moitas veces pois, nos quitamos de diante dun plumazo con, claro, é que está co pavo, está gilipollas, non? Un pouco isto. E ademais, a facernos conscientes de que os adolescentes teñen os mesmos problemas que os adultos, é dicir, padecen os mesmos problemas que está padecendo o seu núcleo familiar, se na súa casa, por exemplo, hai un problema económico ou un problema social de calquera tipo, ou un problema de desemprego, ese adolescente está padecendo ese problema. Pero, ademais, con moitas menos ferramentas, tanto psíquicas como sociais, para facer fronte a ese problema. É dicir, un adulto con unha situación adversa ten recursos para facer fronte a esa situación, de mellor ou peor maneira. Pero un adolescente simplemente padece esa situación. O sea, un adolescente non vai resolver
o problema, por exemplo, de desemprego da súa casa. Non? Os seus pais poden plantearse maneiras de resolvelo, pero el non o vai resolver, el ou ela non o vai resolver. E, por outra banda, evitar as comparacións. Non? Isto de eu, cando era da tua idade, non sei que. Non? Claro, que sempre, vamos a ver. Primeiro, ti cando eras a súa idade foi hai 40 anos ou 30 anos. Non? Entón, nin era o mesmo contexto social, non? Nin ti esa mesma persoa que a él. E tamén pensar que nós, como individuos, somos digamos, a mostra de como era a xente na nosa xeración, tamén moitas veces nos leva a erro. Non? É dicir, eu, se pensase que todos os adolescentes dos 90 de Ferrol eran como a min, pois posiblemente estea equivocada, non? Porque en Ferrol nos 90 pois, a situación boa non era. Non? Entón, eu pensar que todos os adolescentes eran super estudiosos e querían facer medicina e estaban super interesadas en la música barroca, pois igual non. Pois igual non. Entón, moitas veces os adultos cometen ese erro, non? O sea, a min moitos pais me din, no, porque eu cando tiña a súa idade, pois facía deporte, non sei que, non? E dis, vale, pero ti facías deporte, pero que igual a él non lle interesa unha mierda o deporte. Igual, na túa xeración, pois iso igual tampouco era o normal. O sea, non era o normal. Igual era frecuente, pero igual non era o que facía todo o mundo, non? Entón, fuxir das comparacións nese sentido, eu creo que tamén nos pode facer atender máis a queixa ou ao malestar individual desa persoa. Non? O sea, quitarnos un pouco a idea de eu un adolescente e os adolescentes son desta maneira en concreto e pensar en que me está contando esta persoa. Por outra banda, eu animo tamén moito a fomentar a comunicación. E claro, fomentar a comunicación pasa por interesarse, preguntar, non xulgar e non espiar. E isto, que tamén parece así como bastante de caixón, pois, para moitos pais e nais é moi difícil. Non? Moitos pais e nais teñen unha comunicación cos seus fillos adolescentes que está máis cerca do interrogatorio policial que dunha conversa distendida. Non? É dicir, que lles falta o foco, prácticamente. Non? Entón, claro, así é difícil que unha persoa confíe en ti ou che confíe as súas preocupacións, non? Porque, ademais, o que lle estamos dicindo como sociedade é que non teñen problemas, porque que problemas van ter se teñen 17 anos, e que, ademais, son uns delincuentes, e despois na súa casa estános tratando como delincuentes, moitas veces, non? Porque ti un interrogatorio faz un delincuente, faz a alguén que partes da base de que fixo algo malo. E, ademais, non tomar o malestar como un ataque persoal. É dicir, moitas veces o malestar nos adolescentes, que, volvemos ao de antes, teñen ese lóbulo frontal a medio cocer, teñen esa regulación emocional regular, moitas veces o malestar emocional exprésase como irritabilidade, como enfado. E tamén moitos adultos. Hai moitos adultos que o malestar emocional exprésano como enfado. Entón, animar tamén a non interpretar ese malestar ou ese enfado como un enfado comigo, co adulto. Non? Probablemente non vaya comigo. Non? Igual que a señora da ventanilla ou o funcionario que me contesta mal, seguramente non vaya comigo. Vai de outra cousa. Non? Pois cos adolescentes, na maioría dos casos tamén é así. Recordar tamén que a familia é unha influencia poderosa aínda nestas idades, pero non é a única influencia. Non? E repito, por sorte, moitas veces os pais veñen un pouco alarmados como, claro, que mira que me dixo, non sei de onde sacan esas ideas. Non? Pois, home, por sorte, non? Este neno vive no mundo, non? E ten amigos e ve a tele, entón, pois, terá máis ideas das que ten vostede, non? E terá outras fontes de información, aparte do que di vostede na casa. Non? Claro, isto pode ser alarmante, porque pois, a inmensa maioría das veces os adolescentes teñen ideas máis tolerantes, máis progresistas e máis mellores en xeral que os seus pais, pero non sempre é así. Non? E podemos encontrarnos cun adolescente que teña ideas ou formas de pensar que nos alarmen. Non? Pero, en calquera caso, non hai que perder de vista que pode haber outras influencias e pode haber outras fontes de información que estean xogando un papel. Tamén, eu aconsello, é unha cousa que me parece importante, non repetir estas mensaxes criminalizadoras, non facernos eco individualmente desta idea social de os adolescentes son non sei que, non sei canto, e, sobre todo, non falar mal deles con terceiros, nin falar mal deles diante deles, que isto é unha cousa que vexo moito e que me parece horrible. O sea, pais poñendo os seus fillos a pingar
co fillo diante, ali como, sabes? O sea, falando mal deles, incluso falando mal... A ver, comigo eu entendo que vas ao médico e vas a contar o que pasa, non? Pero falar mal, o sea, non é dicir, pois pasa isto, pasa o outro, non? Senón, dicir cousas realmente pois, humillantes, ferintes, non? Ou facelo con outras persoas, non? Pois a mí non me gustaría que meus pais falaran mal de min por detrás, non? E dixeran que son de tal ou cal maneira. E, por último, e volvendo ao primeiro punto, non? De gañar as batallas no colectivo, reclamar dereitos. Non? Moitas destas cousas pasan por reclamar máis medios no ensino, na sanidade, na sociedade, non? Porque moitas destas cousas pasan por unha asistencia médica, psicolóxica, que, por desgracia, pues, non estamos podendo prestar porque non temos medios. Bueno, e, por suposto, ante a dúbida, pues, falar co médico, co pediatra, ou reclamar atención especializada se crees que o precisa. Pois, moi ben. Hasta aquí o que vos quería traer. Bueno, se me queredes seguir en redes,